Y sí, intento sugestionalas, ¿no? Intento sugestionalas para dicirlle que se nos contan a verdad toda, que don Anselmo vene e as trinca hoxe pola noite. A plaza ten 4 edificios principales. Vedes claramente a alcaldía, que é o edificio máis grande de todos. Despois hai a Plaza de Abastos, que xa está pechado, que xa estes ao mediodía. Despois hai unha taberna e un pequeno lugar de culto. Non é nin siquiera o suficientemente grande como para chamarlle igrexa. Pois a taberna, non? A taberna está chea. Como lle tiran as cervezas. Sí, vamos á igrexa. Capilla. Pero non é máis... Quero dicir, non é como máis violento chegar ali cando a xente. Probablemente os que estén na igrexa serán os que están rezando polos seus familiares e tal, que están convertidos en pedra. Igual a taberna é como máis... menos invasivo. E repartirnos? Hai posibilidade de repartirnos? Non, temos que ir xuntiños sempre para sempre. Non, podemos Podemos ir dous e dous. Sí. Non sei. Como quirades. Repartímonos. Arrancamos máis campo. Que vai a donde? Boa igrexa. Taberna. Ben. Tin taberna, tin igrexa. Que casualidade teño que contar. Moi ben. A igrexa vai estar rápido. Acercadesvos hacia a igrexa e hai un par de tablas clavadas, bueno, a igrexa, o lugar de culto, hai un par de tablas clavadas cerrando tal, e un gran cartel. Estou ata os collóns de vos. Marcho. Firmado Crego. Guau. Xa está. A saber que pasou na misa das 12, tamén xe digo. Ides a taberna. Igual había que preguntar que te pasou, pero bueno, eso todo. Non hai ninguén pola rúa. Sí, o sea, Hai chavalillos. é un sábado Hai chavalillos pola rúa. Sí. Chavalillos. Chavalillos, sí. Rapaz así de repente de... Ves apoiado na fonte. Mm. Un rapaz que está así como morto, tirado así, medio chorando. Pues vamos a preguntar. Interesa mil o lore dese personaje. Vamos, vamos. Ves que hai como tamén varios amigos como que están consolando. Vale. Que te pasou, rapaz? Está así como tiraba as mans así. É algún tipo de pose satánica ou é que está simplemente chorando así? Está como chorando. Ten tendencia a chorar así, non? Sí, Vale. como espatarrado. Que macho no descanso. Genial. Ah, vale. Eu como deixou a moza. Pero deixouche convertirse en pedra. Díxome, é que se me vou compartir en pedra quero non ser monógama. Pero eso non é deixarte. Eu non sou monógama. Que é ser monógamo? Monógama ter un amor para toda a vida, como os pingüinos. Xa. Pois acompáñote no sentimento. Pero díxome que podíamos seguir sendo mozas, pero que quería ser moza co resto. E os meus colegas dixeron que si todos estes hijos de la gran puta. Pero mira, escoítame, pero onde vai ela? Esa estatua no lago, na fonte. Sí, vexo. O domingo despois. Ai, que pena me dá, ai, Dios mío. E que pasou? A ver, contanos, que pasou? Como te enteraches? Que está pasando aquí? Mira, eu estaba así un día, estábamos detrás da Plaza de Abastos, que é onde vamos os jóvenes a magrear. Sí. E dime, ai, Josué, ti metes moita lengua, eu prefiero probar máis, porque se me vou convertir en pedra algún día, pois non quero que seas ti a única lengua. E dixen, bueno, eu, Paquita, eu sí que eu non son así. E dixen, bueno, pero estes amigos todos me dixeron que sí, xa. Claro. E claro, pois presión de grupo. Bueno, eu entendo perfectamente. A ti tamén, Cada un, claro, ten o seu punto de vista. Eu non digo que hai bons e malos, pero... E ti que sabes desta situación? No É tema das- dura. No te... Mira, estou cansando un pouco desta situación eu tamén. Vou utilizar un best friends borrachos, Ok. vale? O sea, un best friends borrachos non, hombre. Como se chama? Que lle puxen eu aquí... Charm person. Pará. Sí. Xa deixo de ser. Botas a magia e notas que o chaval non sabes como, pero consigue resistirse a él. Señora, que intenta? Eu estou comprometido con Paquita.
¡Qué flipao! Vale. Ai. Un comando. Moi ben. Obedéceme. Desta vez sí, o Joder, chaval claro. non consigue sobrepoñerse a tua magia, vai xa obedecer durante os próximos 6 segundos, que se fan. Merda. Non, xera, que non caguen, vale? Un segundo. Que non se cague encima, non era ese punto. Que nos diga que sabe, que nos diga que sabe. En 6 segundos dinos o que sabes. Pois eso, que estaba detrás do mercado almadrando con No, patiños. stop. Esa parte non, a outra, a de que é pedra. Pois o domingo estábamos magreando detrás, non sei como quedou así. Pois estábamos magreando detrás do mercado, quedou en pedra e dixemos, quedou me lengua enganchado, tuvo que vir o señor este, como se chama, o que non é o mecánico que Tengo traballa a que- pedra, que- exacto. sí. Pero claro, quería arrancarlle a lengua a Paquita e dixen, que a lengua? Mira, os comandos funcionan de mierda, teño que decir unha cousa aquí. Bueno, eu asumir que este chaval non sabe nada, pero está ben ter esta información por si logo temos que contrastar con as de outras personas. Se hai algún Sabedes punto o común. peor? Que marchou o crego, porque o crego antes era capaz de desfacer de pedra a xente, pero claro, desde que marchou o crego todos quedamos... Como que era capaz de desfacer de... Así que isto ten algo que ver co demo seguro. Porque se o crego daba desfeito, non? Entendo Que que... é o demo? Que demo? Sí. Como demo? Arrepío. Hai demos aquí. Ai, demo? Pois sí. Non, é dicir, su cura. Daba... Como é que o cura? Quen era o cura? Quen era o cura? Onde está? O cura era don Anselmo. E que tal don Anselmo? Guapo como un día capitán, madre mía, era tan guapo. Tanto las señoras da vila que iban a confesar 3 veces ao día. Ah, non hai unha posibilidade de quitar a verborrea a este personaje? Sabemos cando marchou? No, un día levantámonos e dixos todos os collóns. E puso o cartel e marchou. Pero igual se falas con alguén que non sea un adolescente prepuberscente, pois igual sabe máis. Sí, eu creo que mellor usar este chaval, ver como lles foi a estos no bar. Rapaces, Sempre tomo malas decisións. estades na taberna. É unha taberna na que non se pode entrar. É unha taberna que ten como unha barra enorme cara fora, os taberneiros e taberneiras dentro, e como se fose día de festa, están... Veña, saca cerveza, saca cerveza, saca cerveza. O sea, ni siquiera che piden que queres. Eles van poñendo cerveza na barra, e des como a xente colle unha cerveza e deixan a moneda. E a xente está fora de pé. Aí, exacto, está a xente fora de pé, apoiándose en barriles. Está bastante animada esa zona da plaza. Pois vamos á primeira mesa Sí. que as 3 persoas Claro, preguntamos. ponnos así. Boas tardes, parroquia. Eu son Dulixi e este é o meu socio Choripaín. Temos... ¡Ué! Levantan todas as cervezas. Genial. Unha pregunta. É que acabamos de chegar días de viaxe. Estamos bastante cansos, pero non podemos evitar notar que tedes unhas estatuas aquí moi interesantes. Cal é a historia detrás de esta instalación? ¡Ué! Queres participar na porra? Hai unha porra. Sí, temos a porra de ver quen se volve pedra este domingo. Ah, ¡Ué! quen foi o último en volverse pedra? Que vai gañando? Como que me gañando? Que fixo? Na Non porra. non sabemos hasta o domingo. O sea, que ten máis votos, máis papeletas para completarse en pedra. Ah, estamos todos hasta os huevos. Ves ese chaval que está falando aí con dúas chavalas? Sí. Estamos estos huevos dese chaval esta semana. Estamos todos a ver se convirten en pedra a él. Ten cara de pringado. Vamos a preguntar. Ten bastante cara. O chaval? Sí. Pero o chaval non está falando xa con... Ves que están falando estos compañeros? Ah, o chaval, Sí. ese chaval, o que Sí. está falando. Ah. No que non se cagou en Vale. Só por facer unha Por pregunta. suerte. Estades levando como a... como seguimento de rollo a porra semanalmente. Correcto. Ok. O bote está alto, nadie Hai alguén- acertou. Hai alguén que este acertando moito? Nadie acertou aí. Ninguén. Está o bote altísimo. E hai algún patrón? Convértense os maiores os mozos. Patrón é que aquí somos de labranza, non? Podo soltarle un sopapo a esa Por persona? favor, podes e debes. Vale. Un sopapo. De que todo arregla así, es increíble. Tira, pam. Es que se va de tranquilo. ¡Qué hijo de puta! Y es el más nazi, increíble. Mais o que tío. seamos ter sopapos que chupón aquí. Mais 4. Dame sopapo, chaval.
Pero, A ver, tíralo ao chan. O sea, teu sopapo máis débil, caelo ao chan. Patrón, non me pasa Espera, máis espera. así. Collo o chaval da man, póñelle unha man así. Sinto moito, pero foi polo teu ben. Claro. vale, contesta. Non parecen beligerosos, están como... Estades, sí. Notades que viñestes como unha zona de despedida de solteiro. Non, estamos Pero boa están onda, estou moi- falando totalmente en serio, foi polo seu ben. Sabes algo relativo a por que están pasando estes sucesos ou se hai alguén que en concreto, os máis novos, os máis vellos, algo, por que se están transformando? Jefe, se o supese, sería puto rico porque ganaría a porra. É certo, non habería porras se houvese un patrón. Penso que non vamos a sacar nada aquí. Vou dar outro sopapo e marchamos. Non, Cando dices Creo que- no, por favor. creo que deberías meditar un pouco sobre iso. Un segundo. Por que están todos postos no mesmo sitio? Transfórmanse no sitio no que están ou movédelos? No, pero fai feo, o sea, que imagínese usted que claro, a señora convírtese en pedra que a deixa aí na casa. No, tenemos aquí, Claro, ok. fai bonito. E non, É así, verá todos os días. e non pasou nada nos últimos tempos que cambiaran a vila. Rollo de apareceu unha nube máxica por enriba, algo así. Mírase así un pouco. Nube máxica, este señor está loco. É un exemplo, Ah, é un exemplo, unha metáfora, se queredes. a ver, o único... Pero se conto tiene que empezar a falar así como entre eles. O único raro así que pasou aquí, nada. Mais que a xente se convirte en pedra. Pero os hijos de puta de Vila Arriba non sabemos de onde, pero ahora son ricos podes, todos hijos de puta. E abaixo Vila Arriba e toda a xente que está alrededor. Abaixo! Eso, Isto é como anuncio do Fire. Sí. Xa está, perdón. De onde sacaría? Pois nada, aquí non hai nada. eu quero poñer unha moeda a que vais a convertir o pringao aquel. Polo pringao unha moneda. Sí. Bueno, pois eu poño outra moneda para este tonto. Eu creo que se convirte este palo. Ok, como te chamas? Ahora mandíbula desencaixada. Ok, mandíbula desencaixada. Está o teu nome na porra, e se non está, agora sí. Mandíbula desencaixada. No, pero para ti, vale. Sí, claro. Ok. Genial. Seguimos como estábamos. Reunides vos os catro despois de as vosas incursións por separado. Atopastes algo? Nada. Non sabemos, só din que agora os de Vilarriba son ricos. O cal, pode haber foul play. Hai unha porra se queredes participar sobre quen vai convertirse en pedra. Alguén acertou unha vez a porra? Non. Entón, ao mellor pode ser que hai que mirar o que non acerta, o sea, o que sabes? Sí, sí, sí. Descartar. O patrón ao revés. Claro, Claro. o patrón ao revés. Non entendo. Non entendo. Explicádeme, por favor. Eu tampouco entendí moito o que acabo de decir. Hai que localizar o que non acerta. Non acerta Se ninguén. sempre Si, poñen... na miña cabeza estaba ben, Na miña cabeza era unha idea. Se ninguén acerta, non temos patrón. E vos que sabedes? Eu creo que... Tiramos directos para o O concello. cura, Non sabemos que que cura antes, O localizar o que era cura. capaz de curar a xente. de curar, Sí. É serio. de quitarle a pedra de enriba. Pois iso Pero importa. ese ten que estar forrado. E non será de Vila de Abaixo, non? Ese ten que Vila de ter... arriba, Vila de abaixo estamos agora, non? O sea, Vila de Arriba. Sí, ese cura marchou para arriba. Para Vila de arriba. Pero sabes que me chou Baixou de para arriba. baixo, porque o Vila de Arriba está abaixo. Entón baixou ou subiu? Bueno, Pero está abaixo. Pero como O sea, sabes que está está arriba. arriba? porque están forrados. E ese tío ten que estar forrado se cura a xente de Isto converterse. estás facendo aí unha... No, porque na iglesia que non ten pon ningún un tipo de cartel. lógica. Pon un cartel. Pon. Estos os collos de todos vos, marcho. Firmado, o cura. Hai que investigar sobre ese cura. Claro, Pero que lle fixeron para que marchara? Porque a isto non lle interesaba un carallo que marchara o cura, porque era a salvación do pueblo. Hai alguén interesado en Por que converter a xente en non pedra. volvedes xogar? Que xa se vos ve que facedes ben e preguntades si saben algo do cura. Eu o que estou pensando é que tiñas que terlle pegado máis o rapaz ese, porque non contou nada disto. E iso é Vale. importante. Vale, volvo e doulle un sopapos a segundo sen dicir nada. Cae chaval pa diante. Mírache. Que sabes do cura? Que pasou co cura? Como non contas nada do clérigo, home? Contame do cura. Estás descentrado. Pero marchou. Por qué? Dixo, estos dos collones. E marchou.
Como era a vosa rutina co cura normalmente? A ver, nós non somos... Castell falar porque ten a película ronda. Claro. Nós non somos un pueblo moi religioso. Como ves, non temos nin iglesia. Tiene unha intimidación. ¿Cómo salen los personajes? 11 Mais na de intimidación por aquí. máis 2. Vale. Mais tira outra vez con ventaja porque ya toscastes 2 veces está o chaval xa propenso a ser intimidado. Pois, nós non somos moi religiosos porque sabes que non temos nin iglesia, temos antes era unha corte que adecentamos cando chegou o cura. Entón, a rutina era pola mañá iba a muller do alcalde do cura e estaba como 2 horas confesándose. Oi. Despois, ao mediodía iba a muller do peixeiro e estaba tamén como 3/4 de hora. E pola tarde iban as mulleres do carniceiro e máis do frutero e non sei, 3 horas confesando, maña, que de pecados tiñan que ter. E despois, os domingos, pois, cando alguén se convertía en pedra ao principio, pois, o cura iba e facía jalabín a la pan e volvía a ser persona normal. Pero non sei que pasou, e marchou. Un día dices, tortos collón. Un pendón de Pero que é isto? Non entendo ningún da Lavín a Labán, que era o que facía como Lavín a Labán. Desfacía de pedra a xente. Usted tamén vai pegar, non? Non estou nin dentro da taberna, non estou dentro da taberna. Non estou dentro da taberna. A taberna é exterior, todo. Nos- Estamos todos saliendo. Pois é que nada de los... Vale. Sí, tranquilo. No, listo. Hai alguén que tivese especial relación co clérigo, aparte de todas as mulleres e todo iso, en plan, por aquí, agora mesmo, neste momento? Ves as 4 señoras que están ali un pouco tristes? Con cara de cu. Se? Son as 4 mulleres que iba a visitar tanto ao cura. Pórtate ben ou volveremos. Por favor. Xa sinto comportamento Pero que non me levante a man. Este hombre que teño un regalo. Imos falar coas queridas, ou que? Vamos. Xa puseremos en común toda a información que temos. Claro, para cada un. Pero unha pregunta a todo isto. Non sabemos aínda cal é o patrón a seguir das persoas que están convertidas en pedra. É dicir, son todas mulleres? Non sabemos non nada. hai patrón. Aleatorio, claro. Pero eu creo que hai que preguntarlle ás señoras cal era a súa relación co... A ver. E a partir de aí tiramos. Bueno, Que non sí, lle que sí. podemos sugerir como tal, porque ao mellor Claro. pues, deixa de falar. Quen lle dedica 3 horas e pico a unha mesma actividade sin levantarse do sitio? Ao mellor teño moita cousa que confesar, ti non sabe nada deso. Estar Imos falar juzgando malamente. Imos falar con elas, non? Sí. Están as 4 señoras alrededor dun barril, tomándose uns viños. Ven vos chegar. Acércase unha así, que parece un pouco máis maior. Son señoras como de entre 40 e 45 anos. No target totalmente. Acércanse a que parece así un pouco máis maior e severa. Moi ben feito. Dice ti. Moi ben feito. Interiormente estou pensando en darle un bofetón a señora. Pero contrólame. Señoras, viñemos Señores, a darvos as nosas condolencias porque estamos escoitando que o que está pasando na vila está afectando moito a todas. di outra das señoras, non, que se acercou. Ai, fille, si, acumúlanse nosos pecados. A ver, pero vos por que pecastes? Porque nos contaronnos que estabades vos moito co cura. Sin Acércase. ánimo de ofender, Non quería ser sutil, Sí, acércase, Non somos prestamos atención unha terceira, unha que parece máis rollo de bibliotecaria, sabes, moño alto, con unhas pinzas de calceta, gafas de media luna. Mira, nena, eu antes era atea, pero ahora creo. Así de boa era ese creo. Non sei tan Que tan gana. gana total. Flipas. Ai, que pena que se nos fose don Anselmo. Pero don Anselmo... Don Anselmo que facía? Madre mía, como che quitamos pecados. Sí, verdad? Claro. Non deixaba un no corpo. Mira. Lengua de oro ese home falando, quitando pecados. E as outras cando dixo, oi?
Vaya, que o que temos clarísimo é que trincaba as señoras. Eu tiña clarísimo desde falar coa señora. Pero había que confirmarlo, Vale. era importante confirmarlo, ¿no? Sí, Tampouco sí. podemos estar aquí elucubrando algo sin ter Correcto. datos reales do que Mire, estaba señora, vostede sabe por que marchou o cura? Ai, se o supera. Seguro que foi aquí. E señala como a outra, que foi a última que se confesou. Quen foi a última que se confesou? Señala pa que aínda non falou. Ah, Achégome a que ainda non falou e digolle: Hola, son Missy. Esta mamá. Cando lle estendes a man, está bebendo un vermú, está en vez de viño. Bótache Unha que viva. unha mirada de arriba a abaixo. E cando lle estendes a man, como que te fai así cun dedo por dentro acariciándoche a palma. Moi grimoso. Le da todo la señora, claramente. Que le da todo la señora. Ah, Hoy eu tiña unha relación moi especial é difícil. con don Anselmo. Ai, Don e Anselmo. din que falaba moito de vostede. Concretamente. Ves que a señora saca como unha varilla así alargada do peto, mete un cigarro na punta, entende? O que dis, diva? Don Anselmo. Que sermóns. E algún sermón en concreto deu indicacións de que ia marchar? No, nada, o último respoldo que me botou foi como se fose o primeiro. Que ganas, que ímpetu lle poñía este home. quizá para diante. Desculpe, vostede está viúva, casada, estado civil? Ela non me ves, nena, que eu son a muller do carniceiro. E que opina o carniceiro da marcha de don Anselmo? É religioso o seu marido? O meu home non pisou unha iglesia desde que nacera. Entón diría que Pero eu... non me gustan esas insinuacións. O meu home non fixo nada do Anselmo. Don Anselmo era un home enviado polos dioses. Non, a miña pregunta é porque vexo unha clara división de xénero en cuestión de religión nesta vila. Diría que as súas amigas son máis religiosas que os homes? Vete comigo un momento. Diría que Vete íbamos comigo un confesarnos momento. máis. Vete comigo un momento. Con todo respeto, vou dicir, Ok. estás redundando, Marcando unha barrera hetero totalmente. ¿no? Redundando. Vamos a eso. redundando. Estou intentando ver se algunha delas ten unha información adicional. Ai, información adicional, ahora temos que pasar os maridos ou o alcalde. Sí, pero... Chicos. Y sí, intento Os dois poderes, sí. sugestionalas, ¿no? Intento sugestionalas para decirle que se nos contan a verdad toda, que don Anselmo ven e as trinca hoxe pola noite. Ok. O sea, creo que pode ser unha táctica Sí. interesante. Están claramente desesperadas. Sí, bueno, ahora non sei se vai... Colamos que Están podemos cortas. facer, colamos que podemos facer que volva. Que lle dá cariñitos hoxe pola noite cando volva. Sí, sí, vamos. Genial. Podo facer eso? Porque si no, Puedes porque sugestionar no a puedo unha transformarme en unidade A unha persona. unidade. Cal é a máis interesa? A última. A A do vermú, a do ¿no? vermú. A do carniceiro. E algo que comentarche, Que pasa, pequeno? que te vou sugestionar, vale? Non te preocupes, vas a estar tranquila durante a sugestión. Oi, eres maga? Sí. Que mal Debería fala. decir eso, no, ¿verdad? Bueno, non pasa nada. Non te preocupes. Moi fluidos nesta vila, Esta vila é moi chill. a poliamorosa, aquela. Continúa. Sugestionote ahora mismo, ¿no? Por qué? Porque me apetece. É mundo libre. Sí, ¿no? Mira, entre ti máis eu. Que te parece se ti me dis, no? A verdade desta cuestión. E eu prometo que hoxe, pola noite, ven don Anselmo a tua casa. Bueno, a tua casa non, porque está o... Bueno, a menos que te interese facer algo... Bueno, igual. Podes quedar con él na iglesia hoxe pola noite, se me contas a verdade. Eu sei como facer que veña de volta. Estás empregando a máxia, verdad? Sí. Daches te conta. Nena, notas como a súa mente é máis férrea do que estás habituada e é capaz de resistir. Pero, continua falando, nena, eu para isto son non gusta me confesarme, todo o mundo sabe. O meu marido, pobre, despois da guerra, pois, quedou con algunhas taras e temos un arranxo onde todos somos felices. Estou super de acordo con eso. Ao final, foi designio divino que viñese don Anselmo para atender as nosas necesidades. Totalmente, claro.
E como é que el facía para A ver, desfacer nena, isto? vas a decir que a tua edad ainda non sabes como ser. No, esa parte sí sei, pero digo o de quitarlle esa pedra de enriba. Ai, pero non El sei. tiña poderes, Claro, el era un crego poderoso. era un crego poderoso. O que pasa é que tamén te digo, ao principio cando chegou Don Anselmo, era rico fachendoso. Recordoume bastante ao teu compañeiro, destes que os ves e teñen cartos. Pero conforme iba pasando o tempo, e vale que nos daban os regalos caros, pero conforme iba pasando o tempo tiña menos cartos. Apostaría mal. Por que tiña menos cartos? O gástalos en darlles regalos a todas as mulleres da vila, non? Pero non só neso. O que? Pero o cura non pode quedar sentado. Nesta vida que Pasa o cepillo, e ben que pasaba o cepillo. E as mulleres pagaban de todo. Gustaba lle ir a ver si. Don Anselmo era un home de Dios, non tiña ningún vicio, ni uno. Nada. Todo o que facía era por deber. A xente que está aí, As outras señoras están como dándolle razón á señora do Bermú. pero a xente que está toda, que ten, claro, que está petrificada, eran ateus. Hai un pouco de todo, hai xente que iba a misa e xente que non iba, pero non... Filla, se o supese, apuntaba má porra. Pero xa sabemos, non? No, as da pedra. As da pedra. Os que están petrificados. Por Tiñen... que fai así? Porque é unha maneira de desidificar, para que lle quede claro que están así Pero petrificados. que hai que respetar as pedras. Perdón, ten toda a razón do mundo. Porque sabe que, se vai usted á cantería, de todo este rollo que hai aquí montado, Sí. non estaba moi de acuerdo. É cousa do alcalde. A espiral esta... Sí, É cousa sí. do alcalde. É cousa do alcalde que dixo, hai que facer pueblo bonito. Pero... Aproveitar os recursos, claro. De razón, temos que falar co alcalde. É que pasou cando caeu. É rompeu. E ese xa non se pode volver nin de broma Pois non o sei, están intentando ahora con pegamento. Que rompeu, perdón? Unha das estatuas. Cando foron para colocalas na espiral, houve unha que caeu e fendeu todo. E quen era? Eso. A filla do alcalde. Ben, lle estuvo, di outro que estaba por detrás. E logo porque lle veño estuvo. Porque foi o que quiso poñelas, movelas. Se deixara onde estaba a chavala. Se a filla. Parte, claro, a súa filla quedou de pedra na cama, porque era unha palanquina de la hostia. Pero, claro, cando de pedra na cama non se podía soster de pé. Entón fixo, pa, É unha cousiña, é un asunto este de... mírense como as catro en plan. O asunto este de quedar de pedra sucede a unha hora concreta, Ás 12 de todos os domingos. todos os días, todos os domingos, a hora da misa. A de salir da misa. A de salir da misa. Pero na misa é asa. Aso. Que feo. Mala hora. Ah, non, queredes Non, preguntarle estamos algo máis? sacando Non nada estamos destas Eu sacando. iría personas, falar tío. co... Deberíamos falar co alcalde, xa. Vamos a falar O sea, a primeira persona que descartamos para falar, ahora vamos falar. É que, se me tivera feito caso... Te tens razón, é verdad. Por lo menos sabemos que neste pobo se estila o amor libre. Creo que é importante que o saibamos. Hai que saber tamén, hai que seguir a pista ao cura este. Hai que saber onde foi. Este tío resolvemos todos. Pero non Está damos abaixo, nada está para abaixo. investigar. Está en Vila de Arriba. Arriba, pero está Que abaixo. eso non sabes, inventáchelo ti. Que non inventei nada. Dixo aí un da taberna, non? No. Ninguén dixo que estivera en Vila de Arriba. Dixo que en Vila de Arriba había cartos. E tú dixeches, como ten cartos... Señora, eu- Disculpe. Ah, é certo. Alguén ten algunha indicación de onde marchou o clérigo? Ainda que vostede non o saiba, alguén sabe algo? Rumorease que se foi cara arriba das montañas para que nas molestase. Inventei, non é? Disculpa. Entón, falamos co alcalde. Te damos por tal. É outra pregunta de nada. O clérigo ganaba cartos cando desempedraba aí as persoas. No, facía el De vontade, corazón. É que estamos para que o canonicen, eh? Claro. Maravilla do crego. Eu teño unha pregunta. Podo seguir Para rastros? mí? Non me Para acordo mí. que me puxo. Sí, para ti. Si te supervivencia mortal, sí. Sí. Pues, podo seguir o rastro do puto cura, esta. Quero seguir o rastro do cura. 16. Mais? Máis 5. Entón, Moi ben, vedes como a vosa compañeira mans e pernas ao suelo, empeza a buscar rastros pola zona da igrexa e pola zona de detrás. Ves claramente pisadas por diante muchísimas, pero por a parte de detrás, onde estaría a sacristía, ves unhas máis pesadas, como de alguén que estuvese levando carga, máis afundidas na terra,
e, polo menos, eres visualmente, xa sin moverte antes desa parte da vila, eres capaz de seguilas hacia un camiño de montaña. Vale. Vides comigo ou vou sola? Vou contigo. Vamos. Ou valerá a pena repartirnos outra vez e ir ao Concello? E no Concello vos, eu vou con... Se abandonar a vila, recomendo vos que primeiro acabedes aquí, para que non haya moita Queredes, separadas. Vale, vale, temos que vamos- falar co Vamos Concello. para o alcalde Teremos que falar co alcalde. E A ver, eu si unha parola de e logo seguimos co Vale. camiño. Vale. Vamos para o alcalde. Ven. Bueno, queres a falar co alcalde, o alcalde está na alcaldía, pese a ser sábado. A alcaldía está aberta, hai unha persoa na entrada que, en canto esgrimides a orde de traballo, leva vos cara ao alcalde con presteza absoluta, non se lía para nada, en plan, traedes o papel, aventureiros, ao alcalde que ides. Sorprende bastante porque normalmente atopades vos moitas portas cerradas e aquí é todo flow. Esta vila é rarísima. Chegades Moi onde liberais. Chegades onde o alcalde, é unha alcaldía non ostentosa, pero unha zona grande co seu escritorio, coa mesa de xuntas, un pouco, pois, un espacio non ostentoso, pero de boa calidade. E está o alcalde. O alcalde é unha figura masculina, calva, con aquí excesivamente como incluso posto a aposta, sabes? A mantenta Crusty. que lle sale así, rollo Crusty, Sí, que Crusty. pero de pelo branco. Non está gordo, pero ten triple papada. E está como sentado así, recostado, traballando en uns papeles. Que os ofrezo. Señor alcalde, son Dunixi e estes son os meus asociados. Viñemos porque atomamos o seu anuncio sobre toda a situación que está acontecendo coa xente petrificada e queríamos preguntarlle se pode darnos algo de información adicional, xa sabe. Por supuesto, sentados, queredes un carajillo. Bueno, para que estamos Bueno, aquí. pues sí, é unha que de mala educación se non acepta ninguén. Luarca, un carajillo para todos. A mí non, ya. Deixen para todos, eu bebo dous se fai falta. Non vas estar aí sentados sin ter un carajillo de ano, me cago en diola, que? Somos animais ou somos personas? A min agua, se pode ser. A agua beben os cochos. En fin, sin faltar, señores, que teño unha lengua rápida porque me morreu a filla e estou un pouco de duelo. Entendemos que totalmente, claro. Sentímolo moito, dolencias. Non pasa nada, teño 5 máis. En fin, Está ben saberlo. claro, quer casar. Eu, Home, hai dúas en edade de casar. pero comigo. Con quen queira, a ver se has quito da casa dunha vez. Sí que son liberales. Son aquí. liberales. Son liberales. Bueno, quer filla, teño No, pero queremos outra cousa. Queremos saber. Saber que pasou aí. Mira, eu teño unha teoría. Son os fillos de puta de Vilarriba. Mentira, Todo o malo que pasa que Balso son os fillos de puta de Vilarriba. Hai algún suceso que iniciara estas petrificacións, que teña algo que ver con algo que pasara en Vilarriba? Sí. Os de Vilarriba volveronse ricos cando nós empezamos a ter estatuas. La casualidad. Ok. Mira unha pregunta. Ustedes xa teñan problemas cos de Vilarriba antes do tema das estatuas ou é unha cosa nova? A ver, os problemas de Vilarriba e Vilabaixo ven desde unha vez. Desde unha vez na que fixemos como unha paellera xuntos. E uns tuveron que limpar os platos con marca blanca e nós tiñamos produto bo. Claro. E claro, nos acabamos en media hora, eles estuveron como 3 e dixeron, nos lo perdonaré jamás. Pero non le temos inquina ninguna. Vale. A ver, Eu, o sea, pasaría muchísimo da moita esta de Vilabaixo e Vilarriba. O sea, non ten toda a pinta de... Pero hai aquí unha cuestión monetaria. Preguntarlle polo cura. de que están celosos porque os outros tienen cartos. Xa está. Claro, pero... Pero por que se fixeron ricos cando eles empezaron a convertir aquí... No, Contaron casualidade. habrá alguén ali en Vila Arriba que lle estean pagando por convertir en pedra. Eu, Pois pode ser. antes de ir a Vilarriba, quero seguir o rastro. Señor alcalde, contáronos os veciños que antes o clérigo estaba encargado de facer como...
A la vinga la van, Sí, desempedrar a... Efectivamente. Entón, claro, isto pode ser que fose un fenómeno que empezou antes de que Vilarriba se convertise en Vila Rica, o que pasa que antes había alguén que desfacía o consuro o que sexa. No, estou tomando en conta eso. A ver, son alcalde, teño estudios, Besille. Gracias, nena. Seguro que non caes son dos meus vástagos ou vástagas. No, tú ben, Vale. O co carajillo vou servida. Empezaron a convertirse en pedra a vez que Vilarriba lle empezou a ir ben. O noso cura facía la vinga la van. Pero o cura chegou un día e dixo, señor alcalde, a min ou me paga ou deixo de facer a levín a la van. Bueno, venga, nada, que estás referindo aquí. A despetrificar. especificar. Aguanto. E eu dixen, mira, vouche pagar unha patada no cu. Fai o teu traballo de cura. E ao día seguinte, hijo de puta, non estaba. O sea, que foi culpa túa. Non, foi culpa del que é un egoísta. Vamos a ver. Que lle costa unha vez á semana. Traballar unha vez á semana, dar unha misa, eso non é traballar. Que por encima unha vez á semana teño que decir, despetrifícate. Eso non é para pedir un aumento, Solo despetrificaba unha vez á semana. Claro, porque unha vez á semana había algo. Effective Wonder. E que tal a relación da súa muller co cura? Que escoitastes, tío? Nada. Hai moitas mulleres na vida que lle gusta ir a... Este pueblo é un pueblo honrado. Un pueblo traballador e orgulloso das súas costumbres. Os de fora, que non veñan a juzgar o que facemos aquí. Eso non responde a miña pregunta. Sei. Aí está o noso carajillo de tele que non bebes. Unha preguntiña así Unha pequena. Resulta que... por que cree que foi súa... Por que cree que a súa filla quedou petrificada? Eu non son supersticioso. Mm. Así que non o sei. Non hai un patrón, aí quedan os fillos dos ricos, os fillos dos pobres, os fillos dos medianos, homes, mulleres, viúvos, casados, todo. Sabe o que nunca queda petrificado? Que? Os campos. Oye, ahora... Bueno, defendo teu. Ahora É oye un importante. Algalde. Polo chiste dos cans. Non era un chiste, non é verdad. Pois un bofetón. Atrévese. Estate quieto. Necesita botar a energía toda que contén. É normal. Que bote do lado. Todas as Que me persoas a xente. transformadas naceron en meses distintos. En plan de, non hai un patrón rollo de todas naceron en maio. Sabedes que se me acaba de correr? Vou mirar o padrón municipal. Pois sí, mira. É Abre un un dato cartel. aleatorio. O sea, collen a Saco, xente pero- aleatoria. A ver, a miña filla naceu... Hostia, cando naceu a miña filla? O vou mirar o padrón. É que non sei ni a que curso iba. Mira, a miña filla naceu en xuño. Ai, non, xuño era o sitio no que naceu, hostia. A miña filla naceu... tamén en xuño. Ajá. Vai mirando outro. A chavala esta que morreu Churomica naceu en abril. Suficiente. Non hai patrón. Non hai patrón. Ímonos. Unha cuestión. Hai gente que quere joder a este pueblo, Quero ¿no? dicir, Claro. hai unha cousa que non pensamos, e que hai xente que a cal petrificaron que foi despetrificada. Entón, por que non falamos cun despetrificado? Por que non se nos ocorreu antes isto? Pero que vamos a sacar un despetrificado? Porque Joder, non conte sensacións. que nos conte si Eu pasou creo- algo antes de eu creo Si, petrificar. Podríamos si seguir. falou con alguén, si veu que no petrificou. Non, porque xa souberan chivado. Eu quero parar cun despetrificado. Bueno, pero vamos Pois vai falar, podes falar. Señor alcalde, Que? quen foi o primeiro despetrificado? O primeiro morreu. E o segundo? É mentira, non morreu, pero foise do pueblo e non era tomar por culo como se muerto. Porque era o meu cuñado, ademais. Como te vas a ir, cuñado? Segundo. Mira, Céntrese, señor. Toda a familia, aquí podedes entre irmãos e irmãs. No, por favor, que somos aquí. Non De sei. Vilarriba. E despois está a señora despetrificada, é unha señora que antes de petrificarse vivía moito viño e era bebe moito vermú. E despois hai por aí un par de chavales tamén, e despois xa o cura dixo non máis. Fixo favor 4 veces. Non? 4 veces, ou 5, non me acordo. Non, tampouco se rayou moito. Eu dixen, a ti parece normal vir pedir un aumento por 4 despetrificación. Mira, a do vermú non nos dixo nada que estuvera petrificado. Nada. Será porque lle mete moito ao vermú ou porque non nos quería contar? Non os quería contar. Sí. Vamos, vale. Igual agora sí que é o momento. Vale. Pois nada. Imos onda... Gracias, É ánimo que a crianza que estive petrificada. Espera. Mira, teño aí un plan para vos.
Contanos. O traballo que tedes que facer é atopar que nos está petrificando e que deixe de pasar e bla, bla, bla. Pero, si de casualidad sodes capaces de traerme ao crego de volta para que me arregle esta chafullada, Claro. dou-vos un extra. Vale, vale. Y, si de casualidad atopades a forma de resolver esto jodendo os de vida arriba, doblo-vos a recompensa. Ahora puedo tirar o meu conxuro para saber se o que está pasando é maligno ou benigno. Se podo facer. Uah, que buena. Que consuelo des? Teño unha cousa aquí que pon Detective Language. Ok, tira. Non tens que tirar nada, consuras. Pues yo creo que non lle dá, non lle dá para Consuras, salvar. non notas na presencia de ningún ente maligno nesta sala, salvo a tua compañeira pequena. Un ente maligno. A tua compañeira pequena notas que como detrás dela hai así como un ente maligno Pero eso presente. sabíamos. Sabíamos? Que era maligna, ¿no? No, que ten algo detrás que é maligno. A miña sombra. Mais maligno que ela. O que? Pero xa sabían, non? Ti sí, el non sei. Conta yo. O sea, A ti pasaste algo, antes algo arriba, rollo diabólico. Sí, justo veio tentando falar con Satán, pero polo resto está todo ben. Ah, vale. Pero non sacamos nada. Alexerando, vamos a falar co cura. Vamos a... No, cura non, coa Vamos a señora falar do coa Bermú. señora. E logo, imos a polo clérigo. Sí. Vale. Veña. Vamos xa. Meditas moito, pero meditas en cousas Mira, que non... Vale. O sea, Non vou mediar palabra, chego un bofetón á Non, señora. non, No. esa non é a solución. Alguna vez que eu quero dar unha hostia bella. É verdad. Bueno, non é unha bella. Pero... E se te la camelas? Antes miroute e fixoche así. Camélatela. De acordo. Venga. Si non entra pola solución, entra por un bofetón. Pero vamos, te no vamos a descuidas. intentar probar que non se Vale. lo Como se chama? Como se chama? Non lles preguntaste? Nesta vida te descuidas e acabas unha orxía. O sea, un pouco que te descentres. Bueno, achégome a onde este sentada a señora. Están as 4 ao redor dun barril aínda. Sabes que refrescaron as bebidas varias veces, están copas vacías sobre o barril. Collo unha bebida así calquera. Damas, temos que deixar de encontrarnos así, eh? Está co cigarro. Temos. Sí, contigo quería eu falar. Ai, si, falar. Contaronme unha cousa. Unha cousiña sobre ti. Oi, que malas lenguas. Sabes, a xente fala por aquí. Dixéronme que ti tiveches a experiencia esa de ser unha... Sabes? Si vamos a deixar que me defina ser unha... Pois si, Non imos deixar que te definas ser iso porque ti es moito máis. Moito máis. Non sabes ben o que vale. Pero, por outra parte, é unha faceta interesante da túa personalidade ou da túa historia. Tira unha Venga. persuasión. 20. Bueno, que se vai facer se iso fai máis interesante os teus ollos? Entón, Que queres saber? que podo saber? Como foi a túa experiencia de ser petrificada? Que sentiches antes? Que viches antes? Cal era a atmósfera? Pois mira, eu estaba en casa, eran as 12, e entón me estaba preparando o cocido. Por se te interesa, estaba neste momento desgrasando. Porque a quen lle interesa un cocido aí ben grasoso, non? E entón empecé a notar un formigueo nos pés. E dicen, ui, que formigueo máis tonto. E dixo ao meu marido, a ver, se non te vai a estar pasando como o Josito. O Josito foi o primeiro que se... Ah, vale. E dixen, ai, e que fago? Eu mantuve a calma, absolutamente, porque unha dama sempre debe manter a calma. E entón o meu marido, que en outros aspectos pois carece, pero aí é bastante bo, dixo, pois con unha pose guai para cando veña o crego a despetrificarche. Moito tino. Efectivamente. Entón dou o tempo xusto para poñerme así. Ah, Espectacular. fantástica.
E non bichos en ningún momento. Quedei e Foi únicamente a sensación o meu física. seguinte momento foi notar como, sabes, cando se te dorme unha perna porque tes levantada moito tempo e tes o formigueo, pois notei eso por todo o corpo. Vin ao crejo diante miña, caí aos seus Mira. brazos. E esa mañá, antes das 12, pasareche algo? Tes un problema? Sinto non Viches poder algo que non axudarvos deberías máis ter desto. visto? Non. Estabas na cama, non? Está Desgrasando un Estabas cocido. desgrasando. É verdad. Ai, a tua amiga non retén nada, No, espero que no. ti aguantes máis. Non, eu Bueno, teño, a eu teño información. bastante máis... Eu creo que Churipain é o teu momento. Estás segura? Vais a pegar á señora? Hostias, a señora, é que Que, a ver, cando dixo o da pose de pitillo, aí te non me ganas que con a grande flipada, pero agora non me dá nada pegarle. Podemos pegarlle Oh. aos chavalitos e aos tatátipa non. Pois veña, se me pides ti, compañeira Aloi, bum! Mientras estás... Eso está pasando en alto, entón a señora está en plan, pero por qué me queres pegar? No, pero xa pasou, se te peguei. Pero deféndeme. Eu non teño... Non Venga, teño... 16. Golpe, tírala ao suelo. As outras ven tal. Ves como ven un señor grande, fuerte, casi 2 metros de home, ca machada de carniceiro na man. Moi ben. Chaval, que? Que pasa? Que? Que resumen ante min? Este peitiño, contra ese peitiño. Sí, Nin 20 segundos. ahora mismo, na Plaza do Pueblo, en medio das estatuas. Bolas 3, podes escoller non decirte, pero vedes como por detrás ven o pescadero cunha barra e dache ¡pum! Na nuca. Pero poden escoller non dicirmo. Non dicirlle Porque que... non podemos Sí, avisarlle. que leve unha de vez en cando está ben, porque sempre as dá. Vale, pois utilizo o rollo de bloquear este que teño. Eso é para... sí, eso é para... fai unha tirada, tens que tirar un dado de 10. De 10? Sí. Ese que 9. Vamos, victoria del pueblo entero. Vedes como ven por detrás, non lle decides nada ao caraperro. Vai pa darlle, e cando lle vai pa dar, colle así a barra de ferro e non solo non para o golpe, sino que lle arrebata. E agora, Bata. si gastas un punto de enerxía, podes devolverle o golpe a un dos dous. O carniceiro. E agarra e no mismo momento fluido, solta e dalle na cara ao carniceiro. O tío que lle se queixaste a mandíbula e os colegas non me aplauden. Recollo, señora do chan. O meu asociado está nun programa de recuperación para xente violenta. Sinto moito. Ai, que vergonza. Queremos sacarse algo máis de información a esta señora ou vamos poder deixar de dar de hostias? Si queredes... Será mellor que marchemos porque claramente está tendo outro episodio. Sí, por favor. Eu podo facerme pasar por don Anselmo para que estas persoas pensen que son don Anselmo. Eu Pero creo sí, que sí. temos que encontrar a Don Sí, Anselmo. Eu quero dizer, sí, vou a buscar a Don Anselmo, sigo o rastro este que Moi me ben. Pero creo que se facemos iso poden equilibrarse outra vez. Pode ser un equilibrio natural, de feito. O mercado autorregulándose. O tema é os de arriba tiñan a jofaina e os de abaixo estaban fatal. Agora levamos a jofaina abaixo, os de arriba van a estar fatal, pasado un tempo poñerán un cartel no gremio de aventureiros para que alguén vaya a Vila abaixo e robe... entendedes? Sí, Isto en realidade é unha máquina de cartos infinito para nós. Hasta que se entere.